A festa xa comezaste de onte. Onte, sí, pero bueno, foi mellor do que se prevía, por o tempo. Mellor do que se preía. Sí, por o tempo que había e tal, pero veu bastante afluencia de personal, sí. Bueno, xa se ve que está a tope. Eu que dos anos que levo vido aquí, un dos anos que máis xente hai. Bueno, é un dos anos que hai moito personal, moita xente. O tempo aguantouse, o que pasa é que fai un poquinho de fresco, por eso que o personal, a ostra entra con fresco, sabes, o sea, con calor, que lle veña un poquinho de calor, porque a ostra é fresca, entonces necesita que tire de algo fresco, non? Como isto, meter algo fresco na boca. Máis ou menos, cantas ostras podestedes abrir onte? Onte exactamente 4.750. 4.750. Cantas? Perdón, 6.750, sí. Estaba de esos 6 que estades aquí? No, estábamos menos. Me cago na mar, se moitas ostras que hai que abrir, Moitas. Imagínome que a maña é fundamental, xa. Importante, isto é, xa como dicías ti, como na Citroën, o sea, aquí isto é meter, abrir, chirar por si está mal, e para dentro. Cales son os pasos que seguides para ver se a ostra está en condicións? Pois que este así, levantadilla, que este dura, viva, sabes, que teña, que sea, sabes, se está moi aplanado ou se está leitoso ou así xa non sirve. E depois, por fato, ti cando abres unha ostra que está en mal estado, cheira moi mal. Entonces ese se deseita, ou que sospeites que cheira, verdad, que está mal, xa tiras. E se onte se abriron 6.000, ou se, polo menos 12.000. Mais. Mais? Mais. Estamos 7, onte estábamos 4. E se estamos casi o 50% máis. E se xa levamos máis. O sea, xa levades máis hasta a hora de mañá. Sí. Para iso tamén é agora, É un momentazo, este é o momento. Despois do pregón, a xente empeza a comer. Bueno, moi boas. O patrón do barco, dixeronme aí. Sí, máis ou menos. Eres o que leva aquí a maquinaria a funcionar? Xusto. Bueno, contádeme un pouco, antes xa me comentaron os vosos compañeiros o día de onte que funcionou moi ben. Sí. E hoxe que está a funcionar ben. Sí, aquí a clave é o tempo. Aquí a clave é o tempo e o produto. Bueno, claro, o produto xa de antemano xa vou. O produto de antemano non é que sexa bo, é o mellor, imagínome, non? Porque mellores ostras que aquí... Xa mirades, xa se miran aquí nestas fuentes como é, non? Bueno, contame, como funcionou onte? Bueno, onte bastante ben, a verdade que moi ben. O sábado, máis como o sábado, como estamos en Semana Santa, ven xente de toda España. Allá estamos aquí valencianos, alicantinos, cataláns, tuvemos de Ciudad Real, tuvemos un montón de chavalas que estaban aquí de vacacións, unha pasada. Imagínome que claro, o que en sí agora empeza a temporada de verán, todas as festas gastronómicas funcionan, pero vos debe de ser uns dos primeiros de que xa empezan todas estas festas gastronómicas, sobre todo relacionadas co mar. Claro, nós facémoslo agora polo tema de que a ostra neste momento é cando mellor está. Neste mes de abril é cando a ostra está no seu mellor momento. Claro, este é, digamos, o momento comestible mellor. Justo, sí. Ata que tempo aguanta a ostra que se poida comer? Non te entendo, que se pode comer... Ata que tempo, digamos, aguanta en condicións boas? É dicir, agora... Así aberta... No, agora empeza a época, digamos, é o mellor momento. Claro, porque agora en maio, agora a partir xa agora empeza os desoves. Entón ten épocas mellores, ten épocas peores. Agora, por exemplo, está moi boa de comida, xa se mira. Depois empezan os desoves, ponse un pouco máis blanda, un pouco máis flaca, entendes? E xa por último, xa vos deixo traballar. Que é o que ten que ter unha ostra para que digas esta ostra é de Arcade, esta ostra boa? Home, o sabor é diferente. A ría de Vigo para a ostra é bestial. É especial para a festa, para a ostra, a ría de Vigo é moi boa. Comentabas a forma de abrilas. Claro, a ostra de Arcade ten unha concha blanda como esta é blanda. Non sabes, a concha é blanda. Non é unha concha dura. Entendes? É unha concha dun color solo, todo negra, non mira. Mendes que a de Cambados, por exemplo, tira a verde, un verdoso. Perfecto. Cantas ostras se poden consumir no día de hoxe, un domingo? 80.000 ostras, máis ou menos. 80.000 ostras? Sí, hoxe sí. Contando con onte andaremos sobre as 100.000, por aí, máis ou menos. Bueno, Rebeca, segundo ano na Festa da Ostra. Contadme, isto que é a Quisquilla? Sí, bueno, é un pouco, o sea, trátase de promocionar o produto que traballan aquí na cofradía de Arcade. Isto é, bueno, o camarón pequeno de toda a vida,
intentamos facer algo un pouco máis novedoso. Pasámoslo por unha fariña, que non é fariña normal, tamén é verdad. Ten un pouco de sémola, tal, é unha mezcla. Entonces, o que fai é que quede super crujiente, unha vez o frites e tal. Bueno, a ver que tal resulta este ano aquí. Bueno, contame, que tal está a funcionar? Porque onte digamos que xa se serviron. Sí, bueno, en principio está saindo todo de maravilla, non hai queixa. De feito, estamos traballando bastante máis co ano anterior. A ver se... Comentaba antes, incluso con Rita, de que este ano sí que se vea máis afluencia de xente que o ano pasado. Sí, eu penso que, bueno, un pouco tamén ten que ver que a xente xa vai conocendo os produtos e, bueno, eso o que intentamos, que a xente quede contenta e volva. Aquí que facedes? Solamente este produto? Non, estamos facendo o crocante de quisquilla, temos a anguía en tempura que xa repetimos do ano anterior, despois por alá o meu compañeiro, se queres facerlle unha visita, está con choco a feira e a meixa mariñeira tradicional. Cal é o que máis está funcionando este ano? De feito, temos unha aposta aí. Hai unha aposta, e a ver quen gaña esa aposta. Eu decanteime un pouco pola quisquilla. El dice que vai triunfar o choco. Despois faremos un reconto. A ver quen se leva os premios. Sí, señor. Ata que hora estaredes hoxe? Supoño que 4:30, 5, porque non creo que aguantemos moito máis, porque nos quedaremos en produto. Mellor, quedar sin produto. Bueno, pois nada, moitas gracias, parabéns e a seguir dándolle. Gracias. María Isabel, traballas aquí na confraría de Soutomayor, de Arcade. Sí. Bueno, contame, que tal está a funcionar? Muy bien, muy bien, muy bien. Mucho ambiente hay. Cal é o produto que máis se está a demandar? Hay todo. Va todo por igual, más o menos. Pues estamos ya limpiamos la anguila, estuvimos limpiando choco, preparando patatas, cebollas, todo así, todo, unos cuantos días lleva. Hay que ver que tener todo preparado ya en cámaras y todo para cuando llegue el momento, sacar todas las cámaras y preparando todo. Claro. Imagínome que para vos, para as propias traballadoras, isto é un escaparate bastante importante, dar a coñecer os vosos produtos. Sí. Es, bueno, nos damos a conocer los productos que tenemos y todo, ¿no? Bien. Bueno, Alejandro, aquí estades a preparar o choco a feira, non? Sí, señor. Primeiro ano que se fai. Sí, señor. Hai aposta coa quisquilla. Hai pique. Hai pique. A ver cal é que se vende máis. Que tal se está vendendo o choco? Moi ben. Gustou moito. Como preparades? Límpiase, cócese en agua sin nada máis, e pois aliñase como pulpo. Sal, pimentón, aceite de oliva e listo. E que tal? Está moi bo. A xente repite? Sí. A verdad que vendeuse casi todo. E ainda non acabou o día. Xa comenzaste de onte, contame como foi o día de onte. Moi bo. Tamén a Semana Santa influye moito, pero foi moi bo día. Cantas racións, máis ou menos, pode servir no día de hoxe? Unhas 300 racións. Carai, non está mal, non? Para ser o primer ano. Está moi ben. Bueno, pois nada, deixamos de seguir traballando, noraboa, e a ver se gaña choco a quisquilla. Moitas gracias. Gracias.